Repítello, que non entendeu, Johnny. Repítello. Sonia, somos familiares, pero non é miña prima. Pero... No. A quen? Non é miña prima, non! Isto, que puxeiro. Non é miña prima! Olvídate. A herencia é toda para mí. Toda para ti. O garaxe, O a palleiro. parra das uvas, os kiwis, é o chisme onde se prende as vacas. O que é tudo para mí. Ai, Bandeiro, como vai, minha mãe? Bandeiro, deixa a coluna! Non te agarres a que non é miña prima! Non é miña prima! Deixa eu passar-me no fogo. Xa. Bandeiro! Sei no eu? Repítello que non te entende, Ya! ¿Tú qué estás? Un vídeo, son para que lo Está hagas. grabando yo. Está aquí inflas rojos, eso. Tiene Bluetooth y infrarrojos. Inflas rojos, sí. Ai, Johnny. Non és miña prima, tú és miña veciña, tú non és eu miña sei, prima. prima, Vamos renovar o pasto aquí, que temos... Sí, vamos a renovar o pasto. Vai ligar a Nivalseiro. Vai ligar. Está ligando yo, vai. Que carai dices A a mí non prima? me importa. A mí que me importa. Pero para de grabar, tía, pero para de grabar. Pero no. por qué, tío? Coño, respeto. A ver, aquí chegaste. Que eres primos ou non? Somos primos separados. Primos separados. Divorciados. Que eres primos, fa? ¿Qué va a ser? Están al final. Pero por qué? Sonia.